é agora a quenda do presidente do Partido Galeguista, Xesús Manuel Suárez García. Saúde a terra, Manolo. Adiante. Saúde a terra. Grazas, Xavier. Grazas a todos os que tedes intervido ata agora. Hoxe, como nos recordaba Chesky, cúmplense 135 anos do nascimento de Castelao, o presidente do noso partido. A súa xeración xuntou a un eito de persoas que colocou ao país no mundo e colocouno no seu tempo, como un pobo diferente e único, como unha nación non subsidiaria de ninguén, dona das súas propias decisións. Como nos acaba de facer lembrar tamén Xavier González, Castelao morreu no exilio, frustrado o seu proxecto de país por un golpe de Estado dun mediocre ditador galego. A historia do noso país percorre ciclos de escuridade, de noite de pedra e de rexurdimento. E a verdade, nunca creín que eses ciclos dependan da sorte nin do azar, senón que dependen de nós mesmos, da nosa vontade como pobo. Desacordamos deixarnos levar polo escepticismo e entregamos a xente allea o noso destino ou agarramos con convicción o temón para tomar con responsabilidade e soberanía as nosas propias decisións como pobo. Está na nosa man, na túa, na miña, na de todos nós, decidir que ciclo se abre para Galicia no 2021. Se desexamos que os mediocres, sen orgullo de país, cun proxecto político sempre subsidiario de España, entreguen noutros o noso destino político, ou se asumimos que a responsabilidade de facermos nación é dos galegos e de ninguén máis. Castelao non pretendeu construir o seu propio proxecto político só. O Partido Galeguista constituouse ca forza de todos, e iso incluiu a grupos alonxados en aspectos ideolóxicos, pero con senso da xerarquía de prioridades e disposición xenerosa, con vontade de conformar dende as diferenzas un proxecto común. No entorno do nacionalismo actual temos que deprender isto, porque dende a transición até o mes pasado fomos conformando grupos que pretenden que eles son os bons de verdade, que todo o demais é pouco útil. Temos que recuperar a consciencia de emerxencia nacional. E nunha emerxencia nacional, as diferenzas quedan no accesorio e rédanse para confluir no fundamental. E hoxe o fundamental é a recuperación da dirección do noso destino como país. Castelao morreu na frustración do exilio. Como presidente do Partido Galeguista, chamo a todas as forzas de obediencia nacional a que troncemos a frustración do exilio. Dese exilio que nos aliena aos nacionalistas da nosa propia nación e que aliena a nosa nación da súa propia historia. A xeración de Castelao puxo a Galicia no mundo e fixo inserindo a Galicia culturalmente e políticamente na modernidade. Hoxe, ti, eu, todos nós, temos o mesmo reto, poñer a Galicia no mundo e facelo inseridos na actualidade, na avanzada da actualidade. Penso que a primeira vez que este acto se realiza por vía telemática e agradezo e felicito aos técnicos e organizadores do mesmo. Pero isto entendo como un exemplo do reto de actualización que temos por diante. Temos que manter o vivo, o secular cerne da nosa identidade, pero temos que actualizar o noso discurso, a nosa linguaxe, a nosa imaxe. Temos xa que logo que xuntar entre todos as ideas, as palabras e as imaxes que definan que significa ser nacionalista no século XXI, porque non podemos conformarnos con deixar esvaer o noso proxecto nacional nos vieiros da burocracia europea. Temos que contribuir con outras nacións a conformar un modelo de Unión Europea que resposte á identidade europea que queremos construir. E do mesmo xeito, temos que conformar un novo modelo de convivencia peninsular que supoña unha alternativa, unha contrapartida consistente ao nacionalismo español. O nascemento de Castelao e o xurdimento da súa xeración
nun tempo difícil, como o dexe, ensínanos algo fundamental. Hoxe, non estamos no medio dun ciclo irreversible, non. O noso porvir depende de nós. E sempre, sempre é tempo de volver a empezar. Gracias, irmáns.